Dispensadores de xel en todos os autobuses e desinfección despois de cada viaxe, uso obrigatorio de máscaras, aforo de ata o 50% e separación entre os usuarios. Estas son as principais medidas que están a aplicar as empresas de transporte por mor do COVID. Entre elas, Autocares Muíños, onde a partir da próxima semana contarán tamén cunha máquina de ozono para a desinfección de vehículos e instalacións. Temos a obligación de ter o autobús ao 50%, que a xente que suba con mascarilla, con gel hidroalcohólico que lava as mans, detrás do noso asiento do condutor non pode ir nadie, e o resto do vehículo, pois, un en cada asiento, digamos, para ter así as cousas claras. É o que se está aplicando no autobús. E despois, ao final, pois, limpar todo, cristales, asideros dos asientos, o sea, limpar maior que a limpieza que se facía antes, vamos. Nesta empresa rianxeira están centrados principalmente no traslado de traballadores, coas liñas escolares e de transporte discrecional paradas. Destacan a boa disposición e a sensibilización dos usuarios, respectando en todo momento as normas. Evidentemente, unha parte importante son os colexios. Non hai colexios, non temos transporte escolar, o que hasta ahora pois son o transporte de obreros, que é o que máis ou menos estamos facendo. Líneas regulares tamén, podemos ver as líneas que pasan por aquí, tamén disminuíron, evidentemente o choio baixou bastante. Non temos ningún tipo de problema, o sea, xa están concienciados, ven todos coas súas mascarillas, algún pode se olvidar, pero recordamos de limpar as mans co gel hidroalcohólico, pero non hai ningún tipo de problema. Aínda que polo momento a empresa mantén a todos os seus traballadores en activo, o futuro é bastante incerto. Futuro, home, que vamos a dicir, non? Ao non haber ningún tipo de actividade, nós non nos movemos. Se as empresas non facturan, nós teremos que ir para a calle, evidentemente. O que é o sector turístico será o último que empece a funcionar. Tamén dependemos delo, tamén, evidentemente, e os colexios, evidentemente. A esta incertidume hai que engadir as dúbidas que suscita a posta en marcha do transporte escolar. Polo momento, o concurso para a súa licitación está parado despois de que varias empresas do sector presentarán recurso, xa que as bases non contemplan a nova situación derivada da crise sanitaria. Consideran inviable que se manteña o modelo compartido sen saber como vai evolucionar a pandemia nos próximos meses.